Un total de 400.000 mozos galegos poderán gozar de diferentes descontos en establecementos hostaleiros, hoteleiros e en actividades de ocio activo. O Clúster de Turismo e a Consellería de Política Social crearon esta promoción para colaborar na reactivación do turismo. Os interesados poderán gozar dos descontos en máis de 400 establecementos. Puxemos en marcha un mecanismo no que se incorporaron 400 empresas para dar un desconto entre un 10 e un 15% en todos os establecementos de aloxamento, todos os establecementos turísticos, nas empresas de ocio activo. Bueno, foron en total 435 empresas as que se sumaron. Os mozos que poden optar a estes descontos son aqueles que teñan unha idade comprendida entre os 18 e os 30 anos e soliciten o carné xoven. 400.000 que precisamente se lle remitiu por primeira vez o carné xove aos seus domicilios, pois se poden beneficiar de iniciativas deste tipo, iniciativas donde tanto as empresas do sector, que temos aquí a sorte de estar en Adrenalicia, e máis tamén o turismo, é dicir, falamos de xuventude e turismo, un sector, o turismo é un perfil de poboación que durante a pandemia, pois desde logo que foron dos máis castigados. Unha das empresas adheridas a esta promoción é o campo de paintball Adrenalicia, do Grove. Dende o centro de ocio sinalan a importancia destas colaboracións para fomentar a participación dos máis mozos. Home, toda colaboración sempre axuda, sempre que sea, pois en este caso, ter máis clientes pola nosa parte para xogar, pois é benvido cara a empresa de Adrenalicia neste caso, non? Cantor máis seamos, cantor máis colaboremos, canto máis axuda teñamos, pois antes sairemos, pois bueno, desde que acaban de comenzar fai un momento, un ano e medio bastante difícil, bastante complicado, e que necesitamos pois levantar un pouco xa a cousa. Nas primeiras semanas a participación non está sendo moi alta. Por elo, dende a Xunta, o Clúster e Adrenalicia fan un chamamento á xente moza para probar estes descontos e gozar tanto do turismo como das actividades de ocio de toda Galicia.